No Centro de Investigación Cimbio da Universidade de Vigo, cofinanciado con fondos FEDER, lévanse ao cabo investigacións clave para a loita contra o cambio climático. Nesta ocasión, científicos deste centro de investigación en nanomateriais e biotecnoloxía seguen avanzando na posibilidade de utilizar a luz do sol para transformar o CO2 en metanol, un composto químico que se pode empregar como combustible alternativo a outras opcións altamente contaminantes como a gasolina. O innovador que ten este proxecto é que desenvolvemos un catalizador que, utilizando somente a luz solar, é capaz de transformar o CO2 en metanol. O metanol pode ser considerado como un combustible. Entón, esa é a principal novedade, non? Que transforma o CO2 en metanol dunha maneira moi eficiente, dunha maneira que é o mellor rendemento que se ha conseguido hasta o momento. O proceso é moi sinxelo. Simplemente ti o que tes é un catalizador dentro da auga. Dentro desa disolución de auga co teu catalizador pasas o CO2 e o irradias con luz solar, o pos o sol. En ese proceso, simplemente con ese proceso, o CO2 se transforma na superficie do catalizador e queda na auga o metanol. Este catalizador ten ademais outra novidade. No seu interior, Miguel Ángel Correa Duarte e o seu equipo colocaron unha nanopartícula de ouro, conseguindo así que aumente a súa actividade de transformación, porque deste xeito o catalizador interacciona de forma máis eficiente coa luz solar. E, de alguma maneira, lle inyecta electróns ao noso catalizador e así conseguimos que funcione moito mellor. É unha das grandes novidades que presenta este catalizador. A investigación e o traballo deste equipo do Cimbio abre as portas a establecer un futuro onde se poida xerar metanol a partir de CO2 de xeito sustentable, o que ten múltiples beneficios para axudar a frear a contaminación que contribúe ao cambio climático. Aquí, principalmente, matas dos páxaros dun tiro, non? O máis importante é que eres capaz de transformar o CO2, transformarlo directamente nun produto. Vale. Entón, estás retirando o CO2 da atmósfera e o transformas nun produto de valor añadido, como é o metanol. E o metanol é interesante de por sí porque podes empregar en moitas industrias. De feito, pode ser considerado como un combustible por si mesmo, non? Eso é a gran ventaxe do proxecto. E por riba de todo, estás a conseguilo utilizando somente a luz solar, o sol. Non estás invertindo enerxía en producir este combustible ou esta transformación. O proxecto está nun estadio moi avanzado para a súa utilización. O obxectivo é, ademais, utilizar este mesmo proceso con outro tipo de produtos aínda máis beneficiosos nun futuro próximo. Xa somos capaces de incorporar estes catalizadores nuns reactores que xa poden fabricar o metanol non nun balón, nunha disolución, senón son capaces de fabricarlo en continuo. É dicir, que metes por un lado a disolución co CO2 e por outro lado xa sale a auga co metanol. E iso, imaginade como se fora unha placa solar que metes por un lado a auga co CO2 e produces o metanol. E iso é o que estamos agora tratando de patentar. Sacaremos un artigo tamén interesante, non só con metanol, senón con outros produtos de maior valor añadido.